Seguimos recorrendo Galicia. Hoxe estamos en Muros, co grupo municipal, ca nosa alcaldesa, con Caridad, con un número moi importante de colectivos culturales e deportivos, traballando na búsqueda dunha sociedade que teña recursos económicos para poñer en marcha ese modelo que queremos, unha sociedade onde se faga deporte, unha sociedade que se cultive o deporte de base e unha sociedade que aposte claramente por a nosa identidade cultural. Pola mañá estivemos en Muxía, analizando iniciativas turísticas, portos deportivos, cos compañeiros, con Félix alcalde, cos compañeiros e compañeiras. E onte, en Tomiño, na Guardia, falando de innovación e falando de colectivos sociales. Esa é a realidade que queremos cambiar en Galicia. Queremos escoitar a xente, darlle forma a todas as inquedanzas desta fermosa terra tan plural e tan diversa, e esa é a nosa labora, seguir facendo de Galicia a nosa tarefa.